Boa tarde. Imos dar paso á última intervención desta mañá, a modo de casi de broche de ouro. Tócame a honra de presentar a Víctor Fernández Freixanes, que realmente pouca presentación require, pero ainda así vou tentar ser moi breve porque o que queremos é escoitar a súa intervención. Comenzarei por dicir, isto de casualidade, que naceu en Pontevedra, Víctor Fernández Freixanes, o ano xa é un tema accesorio, que se o quere decir que o diga él. Escritor, editor, xornalista... No 51. No 51. Xubileime xa. Como decía, escritor, editor, xornalista, profesor de Ciencias da Comunicación na Universidade de Santiago de Compostela, como ben saben, presidente da Real Academia Galega e membro deste Consello da Cultura Galega. Víctor Fernández Freixanes, ademais, é doutor en Filoloxía Románica pola Universidade de Santiago de Compostela e foi profesor convidado en numerosas institucións de prestixio, entre elas o Graduate Center and University Center da cidade de Nova York, no programa en Hispanic and Luso-Brazilian Literatures, e tamén é profesor colaborador na Universidade de Tamaulipas de México dende o ano 2004, onde ven editando a obra de El libro e la industria cultural. Tamén foi director xeral de Edicións Xerais de Galicia entre 1988 e 1992, director xeral de Edicións do Grupo Anaya e director da Alianza Editorial posteriormente, 93 e 98, e director xeral da Editorial Galaxia do 2002 a 2016, director de Grial, Revista Galega de Cultura, en colaboración con Enrique Monteagudo en ano 2002. Ademais, tamén coñecemos todos a súa prolífica obra como escritor e columnista habitual na prensa, en La Voz de Galicia, así como ensayista e investigador universitario no que centra os seus traballos en comunicación e nas industrias da cultura. Non vou facer aquí un relato, ademais, da súa extensísima obra literaria, pero sí vou dar paso xa a Víctor Fernández Freixanes para que nos fale neste título chamativo que comeza coa Tormenta perfecta, a industria cultural galega no escenario do século XXI, entendo. Bueno, bons días, moitas grazas, vicerrector, por esa cariñosa presentación. En primeiro lugar, en nome dos que promovimos este encontro, o agradecemento ás persoas que me precederon no uso da palabra, profesores dos que aprendemos moito todos os días, investigadores que están na punta de ser quen de explorar, de identificar, de recoñecer este complexo e riquísimo mundo da comunicación que, como moi ben decía o profesor Bustamante, é algo consustancial á cultura. É dicir, separar cultura de comunicación é un disparate dende o principio dos tempos, dende que o home das cavernas construía o mundo e intentaba explicar o mundo a través dos mitos e a través das pinturas rupestres. Comunicación e cultura van xuntos porque a comunicación forma parte da condición humana e da propia esencia casi metabólica das sociedades, por tanto, é imposible separar unha cousa doutra. E, ás veces, aquela concepción da cultura que intenta meter a cultura no museo, que intenta meter a cultura nese lugar, nesa hornacina, onde están as cousas intocables, as cousas sagradas, esas gran bellas enciclopedias, pois o único que fan é matar a cultura ou, polo menos, perder de vista a auténtica cultura que é a que está procurando respostas permanentemente aos desafíos que ten a sociedade. En definitiva, a cultura que non é só o que está nos libros, sino é o que está na vida, é a capacidade que ten unha sociedade para atopar colectivamente dar respostas o nivel A, B, C, D, pero dar respostas aos desafíos, ás preguntas, aos problemas que en cada momento histórico se presentan a esa sociedade. Por tanto, esta primeira parte das xornadas estivo centrada nunha visualización con datos, con interpretación do que é a realidade das industrias da cultura, entendendo que, e saiu nos coloquio en parte e tamén nas intervencións dos que nos precederon, entendendo que unha cousa é a comunicación, e a complexidade da comunicación dende esa perspectiva casi metabólica, biolóxica, diría, do ser humano como ser social,
E outra cousa é a industria cultural, porque se mesturamos as dúas cousas, teñen relación entre elas, pero son distintas. É dicir, a capacidade que pode ter o individuo, os grupos sociais, as minorías, para responder, para actuar hoxe socialmente, que é un feito obxectivo, é unha cousa, pero a gran máquina de creación que construye o componente simbólico, que construye a axenda e a xerarquía de valores e que, ademais, é, como moi ben di un dos nosos presentes, unha máquina de diñeiro e de poder, esa é outra cousa. Hai unha resposta social obxectiva a través dos mecanismos tecnolóxicos da comunicación que hoxe permiten que ese emerec que decía Cloutier actúe e poda recibir e emitir constantemente, pero o que é a gran máquina que está cada vez máis centralizada e concentrada en moi poucas mans e que son os que dictaminan que cine vemos, que televisión vemos, que información consumimos, como é o mundo, como nos explican o mundo. Iso está nas mans de moi pouca xente, a nivel global. Entón, a miña intervención, que é unha intervención ponte entre estes especialistas que introduciron o marco xeral, por decirlo de alguna maneira, referido non somente á realidade española, sino á realidade mundial, porque, como decía o poeta John Donne, non somos unha illa, vivimos no mundo, non? E as campás tocan para todos, cando tocan a difunto, non? E tamén cando tocan a alegría, pero tocan para todos. Despois destas intervencións, digo que a miña era un pouco, pretendía ou pretende ser unha ponte entre esta visión primeira da realidade e logo a concreción a que imos ir baixando nas próximas intervencións, a partir, sobre todo, da tarde e na sesión toda de mañá, que é intentar ver sectorialmente, como dixen antes, que está pasando en cada un deses ámbitos da produción cultural, da produción de industria cultural nunha realidade concreta como é a nosa. E creo que se aludiu tamén nas intervencións que me precederon. Que pinta Galicia? Que oportunidades, que posibilidades, que futuro ten unha realidade cultural como Galicia, que é o que nos convoca aquí, neste contexto do que estamos falando, que é o contexto da diversidade, pero que é o contexto tamén da apisonadora, uniformizadora, que é tamén a máquina da globalización nas mans dunhas poucas persoas. Por iso titulei a miña intervención, así un pouco pretenciosamente, pero literariamente, A tormenta perfecta. Porque estamos metidos na tormenta perfecta. Tormenta que é unha tormenta global e é unha tormenta local. Tormenta que afecta as capacidades que temos no ámbito da demografía, da economía, na sociedade, da cultura, da educación, da investigación, da política, e que dende os anos 80, sobre todo, radicalizouse e que ven construindo un modelo de sociedade que, como se apuntou en intervencións anteriores, se caracteriza polo abandono do público e por unha escalada da privatización ao servicio do beneficio económico fundamentalmente e do poder que controla o sistema para o seu beneficio económico e os mecanismos de control. O profesor Moragas, creo, facía unha referencia ao final, nas súas conclusións, decía como a creación de produto se desplaza e o que manda é a distribución do produto, a distribución dos contidos. O que pasa é que, e creo que coincidiremos, que os distribuidores de contidos, distribuindo os contidos e controlando, casi monopolizando a distribución deses contidos, controlan o produto. Isto vese, por exemplo, no cine. Viuse no cine claramente cando as grandes productoras deixaron de producir porque non lle resultaba rendible e pasáronse, e aquí temos a Miguel Anxo Fernández que vai falar desto seguramente pola tarde, cando as grandes productoras pasáronse a ser grandes distribuidoras. Para que eu vou producir?
Para que vou investir diñeiro en todo ese gran tinglado de produción cando eu realmente o que me interesa é comercializar e obter os beneficios e controlar os mercados desa produción. Produza vostede, dígame que produce e se me interesa distribuyo. E se non se queda vostede co produto e ca investimento que fixo no produto, porque eu non o vou a investir. O resultado final é que a distribuidora acaba dicíndolle ao creador que é o que ten que facer. E se non o creador único que pode facer, e aí sí que hai unha resposta para as redes sociais, buscarse vida alternativamente para ver como pode ir colocando o seu produto onde pode e como pode, pero, dende logo, moi lonxe das capacidades que ten esa gran máquina que é a que vai controlando o mercado e que cando nos poñemos diante non só da televisión, sino tamén dos grandes centros que producen cultura audiovisual para consumir nas pantallas, nas redes, por exemplo, os meus fillos consumen redes, os meus fillos non ven televisión, forman parte dese sector que abandonou a televisión, pero non abandonou as pantallas e está consumindo permanentemente e, ademais, nun 80% sin pagar un euro. Ese outro capítulo que podemos abrir os debates, a ver como se sostén isto e quen o sostén. Pero, claro, aquel que produce sí necesita os euros para producir razonablemente o seu produto. Nós, na miña época de Editorial Galaxia, por exemplo, fixemos un esforzo enorme para producir e participar na produción dunha película que moitos coñecedes, foi a Esmorga. A Esmorga foi unha segunda versión cinematográfica da novela de Eduardo Blanco Amor, significou para nós un esforzo enorme de procura de recursos limitados, nada que comparar cas grandes producións cinematográficas americanas, evidentemente, pero ao final foron casi 2 millóns de euros. Para unha economía como as nosas, 2 millóns de euros son moitos millóns de euros. Fixemos un investimento importante en promoción, en publicidade, e en Galicia arrasamos. Pero o mercado galego é o que é. O mercado galego somos 2 millóns e pico de persoas, 2.700.000 persoas aproximadamente, e dá de sí o que dá de sí. Cando saímos do mercado galego para distribuir, e arrasamos, por qué? Porque construímos unha distribuidora propia, distribuímos nosa película, petando nas portas dos cines, petando nas portas da publicidade, construindo un lanzamento. Cando saímos de Galicia e intentamos entrar nos circuitos cinematográficos de fora, é que nin abriron a porta. Entonces, quedouse. Bueno, sí, circula, pero por eses circuitos alternativos que non hai moito que facer. Outras producións galegas, hai que dicilo, sí se moven mellor nese ámbito. O sea, que non estou descalificando nada, estou describindo unha situación. Cando falo da tormenta perfecta, falo no plano internacional e, por tanto, teño que falar da globalización, temos que falar da globalización, temos que falar das novas tecnoloxías, temos que falar desa uniformización de modelos ao servicio desa industria de consumos masivos que están nas mans duns poucos, disto xa se falou aquí, e esa aldea global da que falaba o señor Malujan hai anos, pero que tamén ten as súas oportunidades e as súas ameazas que o profesor Bustamante puxo en riba da mesa ou puxo na pantalla. Entón, eu sigo preguntándome, ou seguimos preguntándonos, que posibilidades ten unha realidade e unha cultura como Galicia neste universo, nesta realidade global da mundialización. Hai un bello debate que todos teñen presentes e que non vou repetir, que é aquel debate entre Friedman e Richard Florida, que é a dimensión demográfica dunha cultura para poder existir. Aquelo que decía Richard Florida de que é importante é onde naces e onde vives. E onde naces e onde vives depende diso as capacidades que ti teñas para logo producir e crear. Acababan dicindo que menos de 300.000, menos de medio millón de habitantes, unha cidade non producía condicións para competir creativamente no mundo da globalización actual. A cidade máis grande de Galicia ten 300.000 habitantes, que é Vigo, pouco menos a Coruña. Se contemplamos o ámbito do Interland de Vigo, pois podemos chegar ao medio millón, pero, bueno, esa é a realidade.
Tamén podemos ver Galicia como aquela cidade xardín da que falaban os vellos galeguistas, pero é moi complicado e xa falaremos de o que custa poñer fibra óptica na miña aldea. Eu estou no ADSL, de cable, de cobre, e aí estou. E morrerei aí. Non hai posibilidade ningunha, obxectivamente aplicando os criterios da economía de mercado, da economía liberal que obtén beneficio de todo o investimento que fai, de que na dispersión da realidade demográfica da Galicia que temos, onde, pois, hai dúas grandes cidades, grandes entre comillas, e despois hai unha chea de aldeas, en Galicia hai 33.000 núcleos de poboación rexistrados. 5.000 máis que en todo Portugal. Para dar unha idea de como temos ordenada históricamente, é dicir, secularmente a poboación, esta é a realidade do noso país. E temos 1/3 de toda España. E esta é a realidade, pero claro, hai que poñer a nova tecnoloxía, hai que poñer a fibra óptica, ou hai que poñer a banda ancha, ou hai que poñer a comunicación, pois eso, no Courel, pero tamén nas aldeas do Valmiñor, nas Mariñas de Lugo, igual que en Vigo, ou igual que eu vivo a 11 km de Santiago. Pero ali non vai chegar nunca a fibra óptica. Por qué? Porque vivo nunha aldea de 7 familias que está a 300 metros da estrada. Pola estrada vai a fibra óptica, pero todos vivimos espallados, ciscados por esa bomba, caeu a bomba atómica, ciscounos a todos e deixounos a todos espallados polo país. Ese país maravilloso, cando chegamos en avión e vemos todas estas casiñas, todas, bueno, pois esas casiñas hai que poñerlle o canal de acceso tecnolóxico. Cando me fixeron os números, veu ali un señor de R, que son os que mellor están facendo o servizo, e díxome, se convences aos 7 veciños da aldea de que paguen non sei canto dinheiro, pois mirarme todos como dicindo, pero estás de coña. Eu, a televisión e lugar, e estou encantado. A mí non me metas esas cousas da fibra óptica e tal. Entón, eu estou no cable de ADSL, de cobre, e aí aguanto. Menos mal que teño a universidade que me vou enterando de algunhas cousas dende a universidade. Bueno, esa é unha realidade. Cal é a nosa realidade? Pois unha primeira realidade que temos aquí é a nosa realidade demográfica. E a demografía é un primeiro condicionante desa tormenta perfecta da que falaba antes. A ver se son capaz de encontrar aquí. Esa é a realidade de Galicia demográficamente. A principio do século, no século XIX e a principio casi do século XX, Galicia podía representar aproximadamente un 12% da poboación española. Era a concentración humana máis importante. Hoxe estamos menos dun 6%, estamos nun 5 e pico por cento. A caída demográfica de Galicia, demográficamente, foi espectacular. Unha parte importante do século XIX desta Galicia marchou. Marchou para a emigración en España, ou marchou para a emigración a América, sobre todo Cuba e Buenos Aires foron os grandes puntos de referencia, pero marchou. E agora despois tamén para Europa. Logo veremos este cadro ao final, porque, curiosamente, como igual que vou pintar os aspectos negativos, vou tamén pintar os aspectos positivos, porque, como dixen ao principio, nós, cando chove, decimos que temos aire acondicionado nas rúas. É dicir, hai que verlle tamén a cara positiva a esta realidade, porque tamén hai unha cara... É dicir, hai unhas posibilidades de xogar o partido. E eu creo que sí podemos xogar o partido. Outro dato importante da demografía nosa, e onde que a mí me preocupa moito, e eu creo que estes son os grandes problemas que ten Galicia, é a pirámide de poboación. Toda Europa, pero Galicia moito máis, Galicia e Asturias somos as poboacións máis envellecidas de Europa. Fixadevos nesa pirámide poboacional. Unha pirámide poboacional que no 2015, que é o que está en oscuro, en azul oscuro, no 2015, pois os nenos están como están. A banda ancha está nos
nos de 45, 40, 50, 60 anos e despois, bueno, pois hai unha chea de xente que aguanta moito tempo viva. Volvo a anécdota da aldea. Chegou un profesor americano a miña casa e me dixo, pero vives nun sitio peligrosísimo. Por que? Porque aquí o gas radón vai ser facer estragos. Sabedes que é un gas radioactivo e a xente morre de cáncer moi nova pois por estas cousas do granito e tal. Dixe, sí, pois aquí na aldea todo é granito, as casas todas son de granito e aquí pois todos teñen 86 anos, 90 anos, debe ser que están radioactivados e aguantan o que lle boten. Bueno, esa é unha realidade obxectiva. Galicia ten hoxe 2.732.347 habitantes, censo do ano 2015, 2.700.000 e pouco máis. Ese ano houve 19.427 nacementos, 1% menos que no ano anterior, e houve, frente a 19.427 nacementos, houve 31.688 defuncións. Bueno, pois esa é a realidade dunha poboación que está baixando en número de habitantes. Por tanto, temos unha poboación reducida en termos cuantitativos, xa veremos o dos cualitativos, temos unha realidade reducida e, ademais, envellecida. Por tanto, esta para min é o primeiro gran problema que ten a tormenta. Unha poboación escasa para competir en termos de mercados. O mercado interior americano é o que é. O mercado do inglés é o que é. Sempre se fala de Hollywood. Aquí os especialistas e os da comunicación sabemos o que é Bollywood. Bueno, pois o mercado interior da India é de tal calibre que, bueno, non necesitan nin sair ao exterior, están consumindo o seu produto a pé de obra. E, ademais, eso significa que o produto tamén é moito máis rendible e non é o único caso. Por tanto, as colectividades con cultura propia e que intentan defender unha identidade e unha presencia no mundo dende esa cultura, cando teñen menos de 3 millóns de habitantes, son problemáticas. Cando teñen menos de 6 millóns de habitantes, según os sociólogos da economía, son non viables. Por iso a iniciativa aquela, magnífica iniciativa que quedou coutada, de estimular o arco atlántico, é dicir, o Galicia-Portugal e abrir Galicia polo menos o norte de Portugal, esa Galicia histórica que chegaba a Porto e que si reunía unha masa crítica de 6 millóns e pico de persoas e que podían moverse. Tamén son dos que creo que as estatísticas están para que non se cumpran, e que as profecías logo, cando chega a realidade, non sempre se materializan, non sempre se concretan. Que a realidade económica galega? Bueno, Galicia non é un terceiro mundo, Galicia é un primeiro mundo, con empresas importantes, como é o caso, por exemplo, de Inditex, que está á cabeza, como é o caso da Peugeot Citroën, o sector agropecuario é importante, Coren é unha das empresas do mundo poderosas, Pescanova sigue estando aí, a pesar do cambio de accións que tivo, o mundo da madeira, somos a segunda, bueno, non falemos agora do eucalipto, que é outro capítulo, non? Pero somos a segunda potencia, o 50% da masa forestal e do comercio forestal de España sai de Galicia, non? Somos a segunda potencia no mundo, por exemplo, no sector da conserva do mexillón, o sector da terceira no mundo da pedra ornamental, inda que non están desplazando aí os coreanos e os brasileiros e algo os chineses. Estou falando do granito e do xisto, da pizarra. Que pasa? Que o que non temos, o que tivemos hasta agora, e isto é un cambio cualitativo que se está producindo e xa estou introducindo aspectos positivos, o que tivemos hasta agora foi unha tendencia a ser productores de materia prima. O mellor peixe, a mellor carne, a mellor pedra, o mellor granito, a madeira, masivamente, pero descuidamos históricamente o valor engadido. Cando vemos o Pórtico da Gloria, que é unha das industrias culturais deste país, porque o turismo é unha das industrias culturais obxectivas, cando vemos o Pórtico da Gloria, vemos esa pedra convertida noutra cousa. Vemos esa pedra convertida, transformada cultural e estéticamente no valor engadido da cultura, eso que os británicos chaman as industrias creativas. Cando vemos ese viño albariño
que é un viño branco ácido e que te a producir úlcera os que non están afeitos a consumilo, pero se lle poñemos o diseño da botella, unha estrategia de comunicación axeitada, a luz de Occidente, a música de Martín Codas e os cancioneiros medievais, o Camiño de Santiago, o Pórtico da Gloria, cada vez que imos introducindo todos eses elementos, esa botella de viño branco que vale 10 centavos, vai subindo de cotización. Ese xisto, esa pizarra ou ese granito que sae das canteiras de Porriño, cando compran os americanos, os italianos, e o convirten en pedra porino, que como a venden nos Estados Unidos, acaban financiando a aduana de Nova York, que está feita toda con granito de Galicia, de Porriño, pero é porino, porque os italianos lle dan o valor do glamour engadido do diseño da cultura. É dicir, cando a cultura incorpora ao natural e aos modelos tradicionais, que é a gastronomía, senón que é a supervivencia alimenticia convertida en arte. Bueno, pois a partir de aí empezamos a falar de outra cousa. O primeiro que comeu unha nécora era un desesperado. Oxe, outra cousa. Entón, bueno, pois ese discurso da cultura que facía que Álvaro Cunqueiro nos explicase que o Albariño trouxeron os monxes de Cluny polo Camiño de Santiago dende as bellas cepas do río, é unha mentira como unha casa. Iso é absolutamente falso. Pero nas mans da arte e da literatura de Cunqueiro, a construción do simbólico acaba convertindo iso noutra cousa. Ese é o valor da cultura, o valor da literatura, o valor das artes plásticas, o valor do cinema, o valor da comunicación. As estrategias de comunicación son as que poñen en valor elementos tradicionais que de outro xeito, metidos na bella arca, non os coñece ninguén e, por tanto, ninguén os demanda, ninguén os valora e ninguén os considera e tampouco ninguén os compra. Temos unha realidade económica e unha potencialidade económica que está aí. Pero, paradoxalmente, temos unha caída nos recursos financeiros espectacular. Nos últimos anos, Galicia quedou baleira de recursos propios económicos para dispoñer deles. E estou falando fundamentalmente da perda das caixas, estou falando da perda do Banco Pastor, estou falando da crisis de fundacións que antes sostiñan en gran medida os recursos e as iniciativas e que hoxe, pois a caída é libre. Os que me precederon no uso da palabra sacaron ou puxeron en riba da mesa algúns cifras, algúns datos sobre os consumos culturais. Esos son os gastos en I+D, que en definitiva é cultura, investigación e aportación ao mundo en relación co Produto Interior Bruto en España. O País Vasco e a Comunidade de Madrid e Navarra, Cataluña, pois, bueno, están por riba da media española. Galicia está onde está. Pero que os consumos, por exemplo, os consumos que creo que foi o profesor Bustamante quen falou destas cifras, e non as vou repetir eu agora, porque tampouco quero alongar a miña intervención. Sobre o Produto Interior Bruto, os gastos en I+D en Galicia é un 0,89, sobre unha media española de 1,22 e unha media europea de 2,03 ou 2,12 se aplicamos a zona euro. Os gastos en cultura na Unión Europea, e desto xa se falou antes, caeron un 34,76%. Os gastos en cultura. En España, un 34,76%. En Galicia, casi un 40%. En Grecia, comparable con Grecia, que está no 40,51%. Por falar, o investimento cultural por habitante en España no 2014 estaba por debaixo do 2003 e non se recupera. Ou, polo menos, non hai un horizonte previsible de recuperación. Son algúns datos por telos aí, por non repetir o seu. O gasto público en cultura dos Estados membros da Unión Europea 28 reduciuse un 1,97% no período 2007-2014. E arriba está a fonte para calquera que quera ampliar estes datos pode consultar.
En valores absolutos, a maior variación prodúcese en España, onde, dende o inicio da crise, caeu en 2.271 millóns de euros, un 34,76%, aínda que a variación relativa máis elevada é a de Grecia, como dixen antes. Francia e Alemanha son os países que están con maior gasto cultural. O investimento cultural por habitante en España sitúase en 2014 en niveis anteriores a 2003, cando o gasto por habitante rondaba os 100 euros. En 2004, sin embargo, xa era de 91,74 euros, por debaixo dos 113,54 de non europea, lonxe dos 256 euros por habitante de Dinamarca, os 222,44 de Francia, os 144,78 de Bélxica e os 132,12 euros de Alemania. Son cifras que nos dan describen unha realidade obxectiva que veremos cando falemos do mundo do libro, que veremos cando falemos do mundo do cinema, que veremos cando falemos do mundo das artes escénicas, que veremos cando falemos da universidade, dos investimentos en universidade, que iso tamén é cultura, e, por tanto, é unha reducción sistemática dos recursos públicos, da valoración do público como investimento. Se entendemos que as estrategias públicas deben ir dirixidas a crear procesos, a establecer procesos de investimento para recoller que é a educación, senón un investimento de futuro, que é esas políticas de comunicación das que falaban os meus predecesores, senón un necesario investimento de futuro para facer unha sociedade mellor, máis democrática, máis libre, máis informada. Claro, se o que se busca é a rendabilidade inmediata con esa cultura de estar todos os días nunha campaña electoral permanente porque os señores políticos teñen que renovar os seus contratos cada 4 anos ou cada 2 anos ou cada 3 anos para continuar pagando eles as hipotecas, bueno, pois entonces mal futuro teremos, porque, claro, calquera programación deste tipo terá que ser unha programación estratégica, e saiu antes a palabra, un plan, un proxecto estratégico para un país, e iso nos leva a outro punto, seguinte punto do problema da tormenta perfecta, o problema político. O problema político é a ausencia, na miña opinión, e é unha opinión moi persoal, pero que a defendo, a ausencia dun proxecto estratégico de futuro na vida política española e galega. Témome que europea incluso, témome que europea. Sin proxecto estratégico de futuro que organice o país, que xerarquice problemas, que cree unha política de acordos para establecer plans a medio e longo prazo, aquilo que decía o vello Berlinguer cando falaba do pacto histórico, non? É dicir, hai que crear un pacto para a xeración dos nosos fillos e dos nosos netos. Nos xa temos a que temos, pero os nosos fillos e os nosos netos están aí. Como planificar unha política educativa, unha política de investimentos en investigación, incluso unha política de outro tipo, sanitaria, etc., sin pensar a medio e longo prazo. Se pensamos exclusivamente en que vai decir a xente mañá cando me vote, entón, bueno, pois, cultura de chapapote e a votar, e a facer política clientelar nos concellos e nas organizacións máis próximas e inmediatas. Antes falei da organización do territorio. Outro problema da tormenta perfecta, a revolución tecnolóxica. A revolución tecnolóxica ofrece unhas posibilidades enormes, pero tamén unhas capacidades de control, de manipulación, de escravitude social enormes. Porque se non temos unha sociedade formada, e volvemos á educación, e non temos unha sociedade informada e documentada críticamente para xestionar, utilizar ao seu favor esas novas tecnoloxías, o que estamos é entregándonos aos consumidores. É dicir, retíreme vostede, déame unha subvención e non me deixe fabricar iogures. Non se preocupe. Eu doulle a subvención para comprar iogures. Os iogures os fabrican en Dinamarca. Os iogures, ustedes teñen unha subvención perfecta para mercar iogures. Sí, pero cando ven a crisis, desaparece a subvención. E os iogures xa non están. Entón, esa filosofía, que é a filosofía dominante do sistema nas últimas décadas, dende os anos 80 para cá, e esta é unha filosofía que foi o gran triunfo da Thatcher e de Reagan nos Estados Unidos e logo aumentada ao máximo polos grandes negociantes, incluído o señor das mamachichos, que eu asistín,
bueno, porque daquela asesor do Grupo Anaya e asistín ás negociacións de Telecinco. Cando se fixera aquel acordo entre o Grupo Anaya, Germán Sánchez Rupérez, a ONCE con o señor Durán, que era o director xeral da ONCE, e Berlusconi. A ingenuidade do Grupo Anaya foi tal, a ingenuidade, que se reservou os informativos e a cultura. E Berlusconi dixo, cerrado o acordo, eu quedome ca publicidade e o espectáculo. E o señor Durán aliouse rapidamente con Berlusconi e dixo, e tamén co fútbol. E a partir de aí, aos 6 meses, xa non chegou nin a emitirse, xa estaba arruinado o socio Anaya. E outro se reservou, incluso, daba perdas Telecinco, pero gañaba cartos a axencia que tiña exclusiva publicitaria para os negocios e os investimentos publicitarios en Telecinco. E eran o mesmo propietario. Perdían nun sitio, pero gañaban outro e deixaban a ruína os seus socios. Eso é o negocio do modelo liberal. Cun modelo público cada vez máis descabezado e onde obsesionado por competir na política das audiencias co modelo liberal das televisións públicas para a cultura do espectáculo, que acabou nese modelo que eu suscribo totalmente, esa formación da confrontación, onde creen que hai debate cando que hai un número de circo, onde o presentador deses debates é un encirrador, que decimos en galego profesional, un collo látigo e vai agitando os dous bandos, que ademais xa os sentan un frente a outro para que se peguen. E se non se pegan non ten gracia. Acordádevos dos debates do señor Balbín, que ademais fumaban como carreteros, que non se vía, había tanto fume no plató que non se podía ver os que participaban. Bueno, pois esa é unha realidade. A realidade tecnolóxica é unha realidade que embrutece se non hai unha formación das audiencias e que pode ser enormemente liberadora se hai un investimento en formar cidadáns de futuro para facerlle fronte a iso. Pero tamén hai unha realidade para nós, para unhas características de poboación como Galicia difíciles, non? E haberá ocasión seguramente nas próximas intervencións de falar. Cando temos que poñer un periódico no barco de Valdeorras, pois ese periódico é moito máis costoso que en Madrid editar un periódico e vendelo en Cibeles cando ti o fabricaches na periferia de Madrid. O fabricaches produciches na periferia de Madrid. Bueno, pois ese é un dato objetivo, pero introducir esa fibra óptica de que eu falaba antes, conseguir incorporar as novas tecnoloxías da comunicación a unha realidade como Galicia é moi complicado e moi caro. A min deron o precio daquel metro lineal de fibra para traelo dende a estrada a miña casa e evidentemente xa nin se me ocurriu, porque necesitaría unha operación especial para chegar a iso. Mirade os datos, por exemplo, segundo o Estudio Xeral de Medios, o 69,5% da poboación galega usa habitualmente internet, o 69,5% da poboación, fronte a unha media española do 78,5%. Cataluña está no 81%, Euskadi está no 81,5%, Navarra está no 78,3%. Galicia, repito, está no 69,5%. A media europea, curiosamente, está no 78%, 77,4%, 78%. Según os datos que eu teño do Estudio Xeral de Medios, sabedes que estas medidoras, ás veces, non son moi fiables. O profesor Diagnóstico, que antes editaba aquel libro maravilloso dos estudios, pero ahora quedámonos sin él e andamos todos as apalpadelas, Bernardo. En Norteamérica está no 88, en Xapón o 76, en Alemania o 75, en África o 28,3, pero nós estamos no 69,5. Pero por qué? As cidades sí teñen un uso masivo, competitivo, estou falando do conxunto de Galicia, pero que Galicia, a gran porcentaxe, unha porcentaxe moi alta de poboación, inda que cada vez se concentra máis, unha porcentaxe moi alta de poboación, pois vive espallada polo país. Esa é a Galicia, a demografía da Galicia de hoxe. Está no 2011, pero pode nos servir perfectamente. Hai unha concentración na gran zona de Coruña e Ferrol, hai unha concentración, sobre todo, na gran zona das Rías Baixas, Vigo como centro de referencia,
E logo está o mundo de Santiago de Compostela, algo en Ourense e en Lugo. Pero é unha Galicia que se vai desertizando aceleradamente. Está moito máis sinalado. E temos o número de poboación que temos. Temos un nivel de desertización enorme de aldeas, de municipios, de concellos, dos cales crecemento vegetativo deben de ter nestes momentos, cito de memoria, pero non me equivoco moito na cifra, entre 13 e 15 concellos de Galicia sobre 313 ou 314 que temos agora, nunca o sei ben, o resto está en crecemento vegetativo negativo. Claro, alguén dirá, bueno, é que agora os concellos, bueno, eu aí atrás andiven pola provincia de Soria e quedei abraiado. Hai concellos ali de 64 habitantes, onde non teñen, é dicir, o alcalde teñen que sortealo para ver quen se fai cargo daquelo. E cando eu lle preguntei, de que viven ustedes? Textual, Bernardo. De nada. Pero como de nada? De nada. Ali en La Gallega, que se chamaba aquel concello ao lado de Camiño de Soria. Bueno, esta é unha realidade que está aquí e que temos, ademais, paradoxalmente, e agora voulle dar a volta, paradoxalmente, este país é un milagre, porque ten un nivel de produción cultural razonablemente alto, ten un nivel de produción literaria e editorial que logo o editor Manuel Bragado poñerá en riba da mesa. É certo que con problemas, porque tiñamos moito máis e nos últimos anos caímos, porque nos últimos 10 anos, como dixen antes, o 40% menos de investimento público na cultura notase, notase en todo, no cine, nas artes gráficas, nas artes plásticas, nas artes escénicas, no libro, etc. Notase en todo, na prensa, notase moito. Temos unha capacidade de creación no mundo da música, con artistas polo mundo adiante, creo que mañá ven Cristina Pato. Cristina Pato é un exemplo de como, porque a trouxemos, para demostrar como a arte musical galega polo mundo adiante é posible. Ela vive nos Estados Unidos e viaxan, pois, Carlos Núñez, os Milladoiros, os Budiños, as Ivanes, é dicir, bueno, hai un montón de xente que están facendo música e que están vendendo música galega polo mundo adiante. Está tamén o mundo do cinema, que falará Miguel Anxo e Margarita Ledo desta cuestión. Non sempre podemos ver a botella medio baleira ou medio chea, sempre podemos instalarnos no pesimismo, que é unha maneira de cubrirnos. Os galegos somos moi dados a isos. Os cataláns, e aquí temos algún catalán, entón, bueno, decir, cando preguntas aos cataláns que tal vos vai? Moi ben, moi ben. O ano que ven abrimos novas mercados en Tokio, pero bueno, xa negociaremos con Madrid, xa resolveremos. Cando lle preguntas a un galego, o galego sempre dice, que tal van as cousas? Moi mal, moi mal. Isto xa se acabou, isto, ora, outros tempos e tal. Coño, pero se o ano pasado compraches 10 pisos cos beneficios da empresa, por iso, porque como vai tan mal, hai que metelo en algunha parte. Bueno, pois, esa filosofía do muro das lamentacións, que eu non comparto, pero que é moi nosa, vai sair aquí. Xa o anuncio a todos os presentes para os próximos días. Pero ao lado diso, repito, temos no mundo da empresa, puxen os exemplos do granito, puxen os exemplos da conserva, poño os exemplos da pesca, poño os exemplos de Coren, poño os exemplos do mundo Dicir, a miña nai era costureira e andaba cunha máquina de coser polas casas a ver como facían as sallas. Esas mesmas sallas agora con marca e diseño dos Adolfo Domínguez, dos Caramelos, dos Verinos, están abrindo mercados polo mundo adiante. E non están vivindo do aire, nin vivindo das subvencións. Un exemplo, por exemplo, aí, cando no ano 83 o tripartito, non o PP, o tripartito fixo un investimento en Galicia Moda, aquel investimento da man de Luís Carballo, que empezou a falar daquelo da arruga esvella, e a xente decía, eso que é? Bueno, iso foi unha estrategia de comunicación, ou sexa, unha estrategia de cultura, como a cultura enriquece un bello
modelo ou unha bella industria, das pantaloneiras, das camiseiras, das costureiriñas, e de repente convirten en outra cousa e a lanzan aos mercados exteriores. Cando alguén dixo que o señor Luis Carballo, que acabou moi cabreado co país, como pasa sempre, habría en París un desfile de moda dos modistas galegos, a xente escachaba ca risa. Bueno, pois hoxe é un dos sectores máis productivos, con máis beneficios da realidade económica galega. Por qué? Porque hubo un investimento estratégico a medio plazo. Porque non foi aquelo de decir vamos a meter agora a subvención, obter da subvención a rentabilidade que poidamos e o ano que ven aí morra o mundo. Non, ali houve unha visión estratégica por parte dos que naquel momento estiveron ao frente dese plan. E podemos falar dese plan e podemos falar de outros moitos plans. Un país como este que é capaz de producir iso, que ten unha industria como é o Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago é a industria máis moderna que ten Galicia dende hai 1000 anos. É un intangible. É un conto que sigue producindo. Bueno, a ver, estudiamos iso como un estudio de caso, compañeiro da comunicación, e para ver que pasa aí. É dicir, como con iso e con outras fórmulas deste tipo se pode conseguir que o turismo, senón eso, dos italianos saben bastante desta historia. É dicir, ser capaces de introducir a comunicación no modelo da economía tradicional para crear novos modelos de economía a partir da aportación do diseño, da cultura como valor e da industria. E a cultura como valor, e remato, é a cultura da identidade. Sin identidade estamos mortos. A globalización uniformiza, fainos a todos iguais. Ou quere facernos a todos iguais. Por qué? Porque pensando todos igual, consumindo todos igual, vestindo a mesma chaqueta, vestindo o mesmo pantalón, consumindo o mesmo cine, leendo os mesmos libros, etc., e falando a mesma lingua, desa maneira é moito máis rendible para aqueles que controlan o mercado facer un produto que, facendo un produto para moitos, cada vez máis barato, e que moitos o consuman. Pero iso, que significa? Que os que temos posibilidades de dispoñer de identidade, temos que xogar o partido. E temos que xogar o partido con estrategias políticas, é dicir, políticas públicas e, por tanto, políticas de futuro para dar a batalla nesta nova realidade, que é a realidade de estar presentes cos produtos tradicionais e cos novos produtos da comunicación e a cultura. E aí onde eu creo que temos unha gran partida para xogar. Vou rematar con esta visión. Temos unha realidade económica de produción e de creación obxectiva, que está aí, que non é un invento e que vai dende o sector primario, as producións do sector agropecuario e a pesca, hasta a elaboración dese sector primario, entendido pola hostelería, a gastronomía, o turismo, etc. Recordade, se hai algo, este Consello da Cultura Galega fixo hai anos unha enquisa, unha especie de diseño internacional de como se percibía a realidade galega no mundo. Dúas cousas. O Camiño de Santiago, que é algo que inventaron os franceses de Carlomagno, pero que rentabilizamos nós moi ben, é que ben se come. É a comida, é o medio ambiente, é a natureza, a paisaxe, o saber vivir, o saber estar. É dicir, todo iso convertido en valor, que son estrategias de comunicación, hai que leválos aos mercados. E hai que leválos aos mercados da globalización, cas novas plataformas, cas novas tecnoloxías que están máis alá dos xornais, máis alá dos medios e que están nesa gran rede de intercomunicación que temos aí. Un galego e unha galega do século XXI, deste século, estes rapaces que son alumnos nosos, afortunadamente xa non teñen o complexo dos seus avós. Xa non teñen que ir polo mundo adiante cunha man diante e outra detrás. É certo que, desgraciadamente, e ese outro dos puntos negros da nosa realidade e da tormenta, é certo que ese horizonte agora sigue aberto e que moitos dos nosos alumnos están buscando traballo pois en Holanda, en Francia, en Suiza ou en Gran Bretaña cualificados.
e tamén son emigrantes, porque todo aquel que marcha porque non quere é un emigrante. Outra cousa é aqueles que marchan, que lógicamente eso está moi ben, para abrirse camiños, para coñecer mundo, para saber cousas e que logo volve ou non volve segundo lle pete, porque o ser humano é un ser libre. Pero cando aquel que marcha por forza porque aquí non ten traballo, ese sí é un emigrante. Estou en contra diso que agora se chama mobilidade social, porque agora mobilidade laboral, perdón. Agora se chama mobilidade laboral, igual que a mentira agora se chaman posverdade e cousas así, non? Porque a lingua é moi traidora. Bueno, pois ese rapaz e esa rapaza deste século, afortunadamente, non ten os complexos do seu avó respecto de si mesma. Non ten vergonza de andar polo mundo ca marca de Galicia. Non ten vergonza do seu idioma, outra cousa que o use ou non o use, é outra historia. E ten unha lingua e unha cultura de identidade da que se pode sentir orgullosa. E, por tanto, pode vender polo mundo como unha marca de identidade propia. Ben para facer cultura, produto cultural, ben para introducir a cultura como ese valor engadido para enriquecer os modelos tradicionais ou os procesos tradicionais de economía, como o do granito do diseño. E depois, se queren, lles conto, pero na sobremesa, porque como aquí hai moitos alumnos meus e xa me coñecen o rollo, non quero cansalos, pero depois lles contarei o vendedor de pedras do Soho de Nova York. Esa é outra historia, pero ese para a sobremesa. Bueno, pois, nese horizonte, ese rapaz e esa rapaza teñen riqueza para xogar, en todos os ámbitos. Teñen unha lingua e unha cultura de identidade. E teñen unha lingua que non é unha lingua local. E isto é un componente moi importante, que temos, ademais, que traballar na propia sociedade galega e no mundo. Este galego que estou falando agora, con un certo sotaque, é o galego co que eu fixen operacións en Brasil. E en Portugal, cando compramos Don Quixote, a editora portuguesa, ou cando fixemos acordos ca RTP. É certo que a RTP despois rompeu os acordos porque a RTP non quería saber nada do globo. É dicir, o complexo que teñen os portugueses cos brasileiros só é comparable ao noso con outras cousas. Bueno, pois, esa lingua permite que a un rapaz ou unha rapaza, igual que os nosos emigrantes do Pelete, que marcharon para México, ou de Cotobade, que marcharon para o Brasil, que lles permite falar con un mundo enorme de posibilidades de comunicación. Non é unha lingua só simbólica, tamén é unha lingua de comunicación. Se a eso sumamos o castelán, que é unha lingua irmá, que non é unha lingua enemiga, temos, por unha banda, temos 1.000 millóns de persoas na van e unha lingua de identidade. 1.000 millóns de persoas ás que podemos decir, sí, pero temos algo que vos non tedes, que é isto que se chama Galicia, que é isto que se chama o galego, e que é a nosa lingua, pero que tamén é ese Pórtico da Gloria, esa música medieval, ese albariño contado por Cunqueiro, ou esa pedra ornamental diseñada dunha determinada maneira. Por tanto, temos unha dimensión. Se eso lle poñemos o inglés como lingua de autoestrada e un coñecemento das novas tecnoloxías da comunicación, que todos se moven con unha rapidez asombrosa, home, recoñecede que estratégicamente, xeoestratégicamente, non estamos mal colocados. Non somos tan periferia como parece, porque a periferia está en función de en quen mira, está en función da mirada. Decíalle unha vez ao meu difunto amigo Paco Umbral, cando me decía, ves a Madrid, é moi importante que os de provincias veñades a Madrid. Non veo a Madrid, a capital do mundo está, para min, aquí. Non está en Madrid, nin en Barcelona, nin en Nova York. Está aquí. O que pasa é que eu son cidadán do mundo e podo moverme en cada momento noutros sitios e oxalá puidera moverme máis. Pero ao lado diso, e aí sí que remato, temos unha realidade obxectiva, porque como facemos da necesidade de virtude, que é unha das características típicas tamén dos galegos, pois esa necesidade de virtude nos leva a decir, bueno, e a que xogamos? Pois xogamos tamén a isto. A ver se son capaz de poñer isto en grande. A ver, vos que sodes os técnicos da... Ben, somos capaces de xogar a isto. Isto é os centros e as sociedades galegas que hoxe están activas no mundo. Bueno, non. No continente americano. Logo saco as de Europa, as de África, as de Australia, que hai dúas. En África hai dúas. A última foi en Nairobi. E as de Europa e as de España. Iso é un capital que os nosos políticos non acaban de entender. É a Galicia exterior, que tamén existe.
Cando vas a Buenos Aires, nós agora, por exemplo, dende Editorial Galaxia, que eu dirixín hasta o ano 2002, hasta onte, hasta o ano 2016, a Editorial Galaxia creou en Buenos Aires unha empresa, Mar Maior, e outra empresa en Brasil, cos dali. A empresa, o primeiro ano, editamos 11 libros e dimos 13.000 euros de beneficio, incluídos viaxes, que, compañeiros, para que unha empresa o primeiro ano e fora do mundo dé a beneficio, eso non está visto en ningún portal da... Bueno, pois ali deu beneficio. Por qué? Porque estaban ali os galegos xogando partido. E en Brasil, en Sao Paulo e Salvador de Bahía, que onde actuamos, igual, pero ali demos 600 euros, nada máis. Pero bueno, sacamos 4 libros, amortizados os 4 libros. Bueno, pódese seguir por aí ou pódese non seguir por aí. Pero, sobre todo, que eu lle decía moito aos responsables da cultura nosa, cando decían, pero que facemos? Pois pega o mundo do libro, pega o mundo da música, pega o mundo do cinema, pega o mundo de todo iso, pega o mundo da economía, o mundo do turismo, o mundo da gastronomía, o mundo da pesca, o mundo das empresas mixtas, pega todo iso como unha realidade que é Galicia vendéndose no mundo. Ese é o partido que temos que xogar, porque se non xogamos ese partido, outros non lo van xogar e nos lo van vender como deles. Esta é en Europa. Home, é verdad que a realidade europea é máis complicada, Así como en América encontrarémonos con persoas instaladas hoxe que son fillos e netos daqueles emigrantes que marcharon os pobriños cunha man diante e outra detrás e hoxe esas persoas controlan, son responsables ministros de gobernos ou son ministros de gobernos moi dispares, desde ministros con Chávez, ministros agora con Macri en tal, ou ministros en Brasil, é dicir, pero son xentes que están aí e que se recoñecen como fillos de galegos. Son brasileiros, son mexicanos, son argentinos ou uruguayos, pero se recoñecen como nos temos aí algo. E ese algo nos dá identidade dentro dos propios argentinos ou dentro dos propios galegos, porque aquel galeguiño que marchou para lá foi o fundador de MC, foi o fundador de Sudamericana, foi o editor de García Márquez. Quen edita a García Márquez? Un galego por rúa. E iso saben os argentinos. É o pintor do Teatro Nacional da Argentina, Luis Xoane. Tamén é Manolito de Mafalda, pero iso tamén é un mérito, porque venderlle aos argentinos lentellas podres tamén é un arte. Bueno, pois todo iso forma parte dun colectivo que se nos recoñece e se nos valora. En Europa é máis complicado. En Europa é máis complicado porque os galegos que marcharon a Europa, igual que os extremeños, os andaluces, etc., igual que os italianos e os turcos, foron a facer os traballos duros da construcción, sobre todo. Pero, bueno, moitos deles están ali. E outro día que eu estive en Suiza, pois había xente instalada en empresas de distribución de produtos lácteos, que, bueno, que eran xente e que depois siguen tendo ese amor a decir, nós queremos manter as nosas sociedades ali. Bueno, pois eso é un capital que se pode deixar marchar polo mar abaixo como a troita e que se perda polas cíes, ou podemos organizalo, estimulalo, estructuralo ao servicio, bueno, de todo ese lobby que podemos xogar ese partido no mundo. E en España, pois tamén hai algún, me parece. Estes son os centros en España hoxe vivos. Bueno, pois é unha realidade. Entón, con todos estes elementos, no medio da tormenta, trátase de cruzar o Cabo de Hornos. E remato. O cabo os portugueses chamaban a pasar o cabo cando pasaban o cabo do sur de África, había dúas maneiras de chamalo. O cabo das tormentas, que era onde naufragaban todos os barcos, ou o cabo da boa esperanza, que é como lle chamaban eles. Pois nós temos que cruzar o Cabo da Boa Esperanza. E cando cruzaban o Cabo da Boa Esperanza, todos, para marcar que cruzaran o Cabo da Boa Esperanza, que eran grandes navegantes, poñíanse un brinco, un pendente na orella. Pois dentro de 10 anos, compañeiros novos, quero vos a todos ver co pendente na orella. Moitas gracias. Moitas grazas. E agora o que facemos é pola tarde,
empeza a pomada específica sectorial, que entonces é cando nos temos que pegar ca circunstancia concreta, porque eu a literatura xeral e a retórica de conxunto manexoa moi ben. Logo, cando baixamos, como din os argentinos, aos detalles, a cousa se empeza a complicar, Bueno, como decía, moitas gracias por esta visión alentadora, non, da pregunta inicial que apuntei aquí do futuro que ten Galicia a súa cultura no eido da globalización, a pesar de, non, do que decía ao principio, de datos como tamaño, a dispersión demográfica, o envellecemento, trabas económicas, trabas políticas, bueno, pois hai futuro, hai que se basa na nosa identidade, eu estou completamente de acordo con ese tema, creo, isto mellor sería unha cuestión tamén de debate sobre mesa, de que seguimos adolecendo de que nos ven mellor fora que dentro, é dicir, que temos menos convicción do noso e temos moito mellor imaxe fora que os propios galegos de nós mesmos, o cal compartimos, creo, co resto do territorio español. Se lle parece a organización, podíamos aproveitar, creo que sería de recibo, 10 minutiños para facer un breve coloquio e dar paso a preguntas do público. Así que animo vos a aproveitar a presenza aquí do profesor Fernández Freixanes. Sí, profesor Pena. Vamos a esperar por o micrófono. Bos días. Moi interesante a... Escoitas, sí. A ver ahora. Bueno, moi interesante a exposición do profesor Freixanes, pero eu quería facerlle unha pregunta retórica que creo que ten relevancia en relación con un asunto que nos preocupou e nos preocupa a moitos galegos desde hai xa algúns anos para cá, non? E aproveitando que teño aquí a María, que é da Cidade da Cultura, eu quería preguntar ao profesor Freixanes, da Cidade da Cultura, que? Da Cidade da Cultura, que? Porque é un ente con relevancia para xogar un papel no futuro. Pero que papel? E cal é o futuro da Cidade da Cultura? Boa pregunta. Eso non estaba no programa ni no guión. A ver, eu creo que é un disparate gigantesco. Pero un disparate que está aí. Hai dúas opcións. Poñernos en plan simpático, como din algúns, e inventar cousas exóticas, ou sacarlle o partido que poidamos. Claro, hai algúns que chegaron a falar de dinamitámola. Home, a Cidade da Cultura, repito, é unha megalomanía que naceu aí. Tamén podíamos nos preguntar que outras megalomanías houbo na historia da humanidade que depois co tempo hai que revisalas, non? É unha historia a medio rematar. A Catedral de Santiago tardou 100 anos en rematarse, non? Non pretendo comparar unha cousa con outra, pero, bueno, está aí. Para min, a Cidade da Cultura, o problema que ten hoxe é que facemos hoxe con ela para rendabilizala e, sobre todo, que ten uns custos de mantemento impresionantes. María sabe máis que a min desto, seguro, non? Pero ten uns custos de mantemento impresionantes. Eu, cando fun por ali algunha vez e veo que ahora as lousas que están en riba hai que volveras a levantar porque resulta que están nacendo ali, ninguén pensou que aquela... Eso non son eu, sí. Unha chamada da Cidade da Cultura. Non, que va. É o YouTube. Non ves? Me ten fichado o YouTube, sabe que me gustan os tangos e me lanza tango. Bueno, eu creo que é un disparate, pero é un disparate, a ver, é un disparate que está aí e que temos que sabelo xestionar. Eu no seu día, algúns de nós demos algunhas ideas, na época de vacas gordas, que era convertila en espazos, por exemplo, de referencia para ese mundo turístico e de encontros que podía significar facer unha cidade europea da cultura, non unha cidade galega da cultura, sino que fose unha cidade da cultura que dende Galicia puidese ver esa visión ponte entre o que era Europa e o que é América, porque Galicia sí que podía xogar ese partido tamén estratégico de conectar o mundo de Europa, e cando falo do mundo de Europa non falo dos inmigrantes, falo do Camiño de Santiago, falo de Carlomagno, falo da construcción, o que decía Goethe,
que Europa se construiu da man dos peregrinos a Compostela, construir esa Europa moderna das liberdades, dos principios, dos valores sociais, etc., e conectala con esa nova Europa que foi a América e toda a masa e a forza do traballo dos inmigrantes que foron alá. Convertir esa cidade nunha referencia, pero eso significa, bueno, unha política máis alá de Galicia, máis alá de Galicia. Hai outra fórmula que tamén se barallou no seu día de convertila no centro das institucións galegas do futuro para rentabilizala, levar para aí o Parlamento e o Goberno e tal, e convertila nun que revitalizaría toda a zona, daríalle unha riqueza, pero claro, eu non me sinto con capacidades para entrar nun debate que me supera, que nos supera a todos. Non sei se vos tedes outra solución, a verdade que era o que menos esperaba eu aquí que me preguntaran pola Cidade da Cultura. Bueno, creo que por alusións hai unha, bueno, Bueno, a verdade é que xa tardaba en sair a Cidade da Cultura. Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer ao Consello da Cultura Galega pois a organización deste tipo de xornadas, porque eu aproveito sempre que poido realmente para facer un alto no camiño e reflexionar. E, nomeadamente, o que máis me gustou dos intervenientes anteriores foi a utilización da palabra democracia, porque eu creo firmemente no valor da democracia e no poder da cultura e da comunicación no mellor sentido das dúas palabras, non? Bueno, a ver, a Cidade da Cultura eu creo que ocorre unha cousa, eu son directora de Acción Cultural, a miña responsabilidade é dotar de contido cultural a unha parte da Cidade da Cultura, porque neste momento somos 500 traballadores e eu creo que un tercio é o que se dedica á cultura. Hai 200 e pico persoas tecnolóxicas e moito funcionariado. A verdade é que eu penso sinceramente que o problema, un dos problemas a abordar é que non, bueno, que se lle ten medo e que non hai vontade política, teño que decirlo, de abordar o tema e de apostar, o mellor agora xa se empeza un pouco máis, non? Pero porque claro, porque está cheo de xente, mesmo os aparcamentos están cheo de coches, non? Pero sí que é certo que eu creo que as expectativas coas que se creou e o debate de 10 anos de construción abriron como un melón que é difícil, que non ten unha única resposta e que fai falla un consenso como noutras grandes infraestructuras que se fixeron. Neste momento, a nivel cultural, a verdade é que cando a reducción é dun 60% tamén do orzamento en cultura, pois é difícil manter un programa á altura da arquitectura, porque estamos nun complexo arquitectónico realmente amazing, como din os estranxeiros que nos visitan. É un delirio, pero é un maravilloso delirio, que vou a decir. So propio, María, eu teño moitísimo respeto e moita admiración, ti o sabes, pero non pola Cidade da Cultura, sino por todo o que fixeches antes. E agora tamén, pero bueno, agora estás traballando aí. Por tanto, non podo decir outra cousa, pero canto custa encender o aire acondicionado e a calefacción o ano? Só iso. O mantemento da Cidade da Cultura. A ver, certo que non manexo os datos, pero sí que vos podo decir porque as contas están auditadas e é certo, hai un investimento grande en canto a mantemento, pero tamén é certo que... O que se podía facer con ese diñeiro investido en capital humano, en formación de capital humano, en iniciativas, en estímulos dese tipo... Pero estamos noutro debate, Víctor. Estamos no debate de, penso... No. Pero, a ver, bueno, eu entendo, porque, a ver, se eu estou implicada no movimento cultural e tratando de dar tamén oportunidades ao sector cultural e ao sector das industrias culturales, que non concordo moito con o nome de industria, porque eu estou máis no estado francés de excepción cultural que no contexto que neste momento non é incompatible, pero eu o que digo é que, bueno, isto é un debate inacabado, hai que velo con perspectiva de futuro
E sí que é certo que cando visitamos outra grande infraestructura como pode ser o último auditorio de Hamburgo que triplicou o orzamento, ao mellor non estamos pensando no orzamento que se invertiu, xa está invertido e é certo, agora hai que ocupalo, o que pasa é que xa está ocupado cuns obxectivos do plan estratégico que temos que ao mellor non son para os que se fundou, porque está a medio acabar e porque un tercio é cultura, pero outro é tecnoloxía e outro é funcionariado. É así. Bueno, non sei, isto é un debate... Pois a última pregunta xa para rematar a sesión da mañán. Deixamos o tema para a sobremesa. Bueno, eu quería facer algunhas preguntas ao señor Freixanes, pero se me permite inicialmente un moi breve, digamos, unha moi pequena explayación sobre o tema da casa da cultura, vamos, do que se está falando. Unha maneira de combatir, de alguna maneira, a crítica que se poda facer precisamente a ese enxendro arquitectónico é a inhibición. A inhibición significa non asistir, punto. Ao señor Freixanes, vamos a ver, vostede señala entre, bueno, a súa explayación foi moi intensa, de unha pintura blanca e negra da situación, concordo en grande parte co que dixo, pero entre as medidas que propón hai unha que di ausencia dun, é dicir, mellorar ou suplir esa ausencia dun proxecto estratégico de futuro. Eso é evidente, claro que é evidente. O que pasa é que eso é moi difícil de artellar dada a configuración política. Sendo como é unha realidade que goberno político que entra, goberno de un color político que entra, ten como norma particular de obligado cumprimento de facer todo o anterior, eso é tremendamente complicado. Unha reflexión sobre o tema das subvencións. Vamos a ver, a subvención é perniciosa de per se. É perniciosa. Eu son un auténtico enemigo da subvención. Creo, repito, que é o menos creativo que pode existir. Pero é unha práctica que está tremendamente extendida. Vostede citou o caso de Lois Carballo, non? Eu, por circunstancias moi persoais, coñecín esa época, coñecín aqueles desfiles que se facían en Vigo, espléndidos, pero o certo é que aquelo non era só unha iniciativa particular, aquelo tiña unha grande parte de subvención da administración autonómica, que foi continuada en actividades chamadas intangibles que non só foron as que vostede citou. A moda tamén se consideraba un intangible, a madeira se consideraba un intangible, etc. É dicir, houve un gran despregue de medios de subvención. A grande cuestión é que a subvención non pode ser eterna. Supoñendo que sexa aceptable, ten que ter un fin, o sea, ser finalista, dirixida a un fin moi concreto, é un fin temporal, o que non pode eternizarse. O intangible que vostede cita como clásico do Camiño de Santiago, eu fagolle unha pequena reflexión. O Camiño de Santiago é intangible, para a Catedral de Santiago é tangible. Igual que a Caaba, a Pedra Negra, pois é tangible tamén para os mametanos cando van, etc. É dicir que ese suposto intangible, o real intangible, basease sempre nunha configuración física que neste caso é a Catedral. Tiña máis cousas, pero como xa vamos tan mal de tempo, pois non continuou. Hai unha intervención máis. Bueno, pois xa, para rematar, por favor, a última intervención antes da comida. Bueno, parabéns pola súa intervención, como de todo, tamén foi moi larga, pero era simplemente quería sinalar un principio orwelliano, ¿no? A meu modo de ver, claro. Porque sabemos tampouco, a pesar da evidencia que temos, ¿no? Sin que aparecen nas cláusulas a cousa demográfica, se corresponde coa explicación que daba vostede ou non, non? Eu traballo nun concello, dende hai 30 anos, que está entre os 10 primeiros de España en viabilidade, depois de 9 vascos. O Concello de Narón, non? De Narón, o Concello de Narón. Esa comarca non é que Galicia estivera descentralizada, éramos a primeira potencia no mundo de construcción naval. O país era a primeira potencia pesqueira, conserveira, etc. No lácteo, a cooperativa do Val, que é unha das máis potentes de Galicia, porque estaba no meu concello, vivía do leite. Tivemos unha mala entrada no chisme, unha mala entrada no mercado común. Pero a xente, sí, hai moita migración fora, xa o sabemos, pero hai unhas causas que fan que iso pase. Segundo, outra cousa que me toca, non? Porque me doe. Eu nunca fui un luxista.
Cando Carballo Calero decía aquilo, eu pensaba que non, ata que me tocou transcribir un códice Narón, verdad? 63B, e vin que aquilo, que efectivamente, que o galego tiña cecerillado, tiña unha serie de ortografía, e que estábamos inventando unha ortografía fonética que nos afastaba, porque o portugués é galego, vostede o dixo, estaba en Portugal, estaba en Brasil, pero non estamos, porque a escritura é distinta, non? Entón, bueno, máis cousas. As empresas que se mencionan non son galegas. Inditex, Madrid está funcionando como un paraíso fiscal, como unha licuadora ou non sei, trituradora ou aspiradora que está desertizando absolutamente todo que rodea. E as empresas galegas teñen a sede fiscal ali, non? É dicir, temos problemas moi serios. Segundo, de internet. O meu concello ten 40.000 habitantes, un núcleo potente de poboación, pero casi todo é rural, é enorme. Ten internet todo o mundo rural. Hai tecnoloxía para levar, eso non costa ningún traballo. Hai sistemas para... Sí, eso podese facer. Bueno, nada máis iso, non digo máis. Bueno, pois eu remato. Primeiro, se abrimos agora este debate, que como ímos estar 2 días xuntos, podemos telo aquí, ou nos pasillos e tal, podémoslo continuar. Pero detrás de todo, tanto da súa intervención como da súa, hai algo que eu me reafirmo. Primeiro, podemos ver a catástrofe instalada ou podemos ver as posibilidades que temos de xogar o partido, que é o que eu estive poñendo en riba da mesa. Eu estou pensando nos meus fillos e nos meus alumnos. Os meus alumnos e as miñas alumnas témoslles que decir por onde pode ir o partido para podelo xogar ben. E dito isto, e hai bazas para xogalo, creo que puxen algunhas en riba da mesa, dito iso hai unha segunda parte, que é a falta dunha estrategia política para este país. E claro, alguén me dirá, é que os partidos políticos, bueno, porque eu agora non estou falando de ningún partido político concreto, pero se non hai unha estrategia política que nos permita afrontar todas estas cuestións desde como aproveitamos os recursos, o intangible para convertilo en mercado e en recursos económicos, ou como lle decimos aos señores desas empresas das que fala vostede, que dan aquí, que están traballando aquí, e que, por tanto, están producindo aquí, incluído o sector, por exemplo, da enerxía hidroeléctrica, que paguen aquí. Pero é unha decisión política. Bueno, claro. Non digo que vamos a cambiar o sistema, pero sí podría influir para que se pudieran meter os dous sistemas, que a xente pudera escribir en algo portugués, en integrado, en outro, e convivirán armónicamente, sen ningún problema. Eso pode facer vostede. Porque eu non creo nesa película. Bueno, non cree, vale. No, que eu creo, non pasa nada. No, é que eu non creo nesa fórmula. Creo que é unha fórmula inxenua de pensar que aquí todo o mundo... Non, aquí ten que haber unha norma, unha liña de traballo e esa podémola correxir entre todos. Entre todos son, sobre todo, a sociedade... Non falo de correxir a norma, non falo disso. Falo de coexistir. Está fácil. Disculpe, imos levar este debate, se lle parece... En ningún país do mundo hai catro ortografías. Hai unha... Hai unha ortografía... Non, pois entonces tenemos que falar portugués. Teríamos que falar portugués, pero entonces falemos portugués, ou escribamos en portugués. Non é tan fácil. Home, sí, hai outros, pero hai outra xente que tamén sabe e ten opinión, Non é só, vamos a ver, Carballo Calero foi profesor meu, non é só o único que sabe disto, hai outras opcións. Toda a vida non. Perdóname, toda a vida non. El cando, sí. Home, Valentín Lamas Carvajal, Curros Enríquez, o Padre Sarmiento, Rosalía de Castro, como escribía? Bueno, moi ben. Pero non se enfade, agradecemos a súa participación e retomamos a sesión ás 4:30 da tarde. Moitas gracias.
para pensar e debater.